Mirei o relámpago e pero un estruendo tremendo, tremendo. Eu creín que se había queimado todo. Moito, moito, moito. En mi vida sentín nada igual. Hacía tempo que non se escuitaba algo así. A verdade que estaba dentro do coche, temblou todo o coche, foi bastante fuerte. Eu teño unha cadela, pobriña, e ainda está afectada. Non ladra, non fai nada porque saliu descopetada, pobre. Ainda estou co susto no corpo. Falan da forte treboada que deixou un regueiro de incidencias en Cangas do Morrazo. Unhas 300 casas quedaron sen luz tras a caída dun raio. Os veciños escoitaron un forte estrondo. Acto seguido houbo unha avaría que lle afectou supostamente a un transformador e provocou o apagamento. Moitos contadores saíron voando e gran parte dos electrodomésticos quedaron inservibles. Os afectados, xa escoitaron, din que nunca viran cousa igual. Boas tardes, mércores 3 de decembro, benvidos ao Galicia Noticias. As estradas galegas volveron estar pragadas de accidentes nas últimas horas porque o tempo non acompaña o volante. Nesta portada imos destacar dous. Este que van ver foi en Ponteareas. Aí ven como quedou o coche completamente esnaquizado. Houbo 3 persoas feridas, unha delas grave. No momento do sinistro había moi pouca visibilidade e moita chuvia. Temos que facer unha retirada de teito totalmente para poder sacala e hubo que tamén levantar e elevar un poquinho o salpicadeiro porque tiña as pernas algo atrapadas debaixo do salpicadeiro. Foi unha labor un pouco, complicada na situación que estaba o vehículo e na situación que estaba ela e nada. Este outro accidente foi en Cambados un par de horas antes que o anterior, tamén a tarde pasada. Neste caso, o coche acabou nunha leira. Barállase como causa un posible cegamento do condutor polas luces doutro vehículo. Imos falarlles tamén dun suceso destas últimas horas en Camariñas. O incendio dun coche, este que ven nunha rúa da vila. Miren ben esa foto. E fíxense agora nestoutras imaxes. Unha operación contra o furtivismo de Centola na mesma vila da que lles falamos o luns. Pois ben, investigan se o lume puido ser unha vinganza contra o dono do coche ante a posibilidade de que fora el o que delatara o marisqueo ilegal. O que é seguro é que o incendio do vehículo foi intencionado. O noso labor consistiu en eso, en refriar o vehículo. E unha vez arrefriado comprobamos, xa nos podemos acercar a inspeccionalo por dentro e comprobamos que había unha pedra de grandes dimensións entre os dous asientos, polo que sospeitamos que é unha prueba clara que é intencionado. Pechan ao público a Oficina Municipal de Turismo de Lugo por culpa dunhas visitantes un tanto inesperadas. Unha praga de ratas obriga a manter as instalacións clausuradas dende o sábado. Algúns traballadores levaban días alertando do problema. Agora estánse levando a cabo traballos de desratización e hixiene. A atención aos turistas ofrécese temporalmente dende o Museo de Portamiñá. ¿Qué es lo que está pasando a esta oficina? Pues que está cerrada temporalmente por obras de mantenimiento, dicen. Eu vin, en todas desa casa, dese vallao que hai aí blanco, deben de ter aí o niño montado. Evidentemente é difícil desvincular este tema da casa en ruínas que está 3 portais máis abaixo e que denunciamos xa no ano 2022. Isto non axuda a zona, isto non axuda a ninguén, e moito menos unha oficina tan senlleira, tan visual como é a oficina de turismo, nada menos. Primeira parada en Cangas. Os veciños de Darbo aínda teñen o susto no corpo. Onte sufriron as consecuencias dunha forte treboada que se rexistrou na zona. A caída dun raio provocou un grande estrondo, deixounos sen luz. Voaron os contadores e moitos electrodomésticos quedaron inservibles. En total, uns 300 usuarios tiveron problemas coa suministración eléctrica en Cangas. En Cangas viviron en primeira persoa as consecuencias da forte treboada de onte. Todo comezou co enorme susto que lles deixou a caída dun raio. Moito, moito, moito. En mi vida sentín nada igual. Ainda estou co susto no corpo. Fuerte, parecía que caía a casa. Mirei o relámpago e pero un estruendo tremendo, tremendo. Eu creín que se había queimado todo. Hacía tempo que non se escuitaba algo así.
A verdade que debe ser, estaba dentro do coche, temblou todo o coche, foi bastante fuerte. Eu teño unha cadela, pobriña, e ainda está afectada. Non ladra, non fai nada porque saliu descopetada, pobre. Pero sí, fixo un estruendo e de feito na casa daqui arriba ten a pedra que está no chan. Pois aí debeu tamén pegarlle o fogonazo. Despois do susto chegaron as consecuencias. Os veciños de Darbo falan de contadores que voaron e de electrodomésticos queimados. O raio deixounos en luz. O contador que non está, desapareceu. Saíu ao medio da carretera. Se pasa alguén en ese momento, huese sido un desastre. Depois, cando entrei na casa, todos os enchufes, queimoume todo. Empezaron a puentear para darlle luz á xente. Damos en luz, as dúas televisores, os lavavajillas, a cociña, o micro, bueno, un desastre. Queimouseme a tele, justo esta, a das cámaras de grabación do local. Un transformador da zona viuse tamén afectado e algúns usuarios non tiveron luz ata a noite. Chamaron os particulares que tuveran problemas, e depois outros estaban sin luz, que máis ou menos dixemolle porque na zona faltaba unha fase. O fastidiou o transformador porque me imagino que entraría a través da corriente das viviendas. Foi salud de toda esta zona, vale, e si foi ese transformador. Eu cheguei a casa a traballar, xa levaba desde as 2 da tarde sen luz hasta as 11. Tamén estuve sen luz hasta as 11:30 da noite. Bueno, xa nos acostumbramos co apagón que houbera, entonces xa temos todo un pouco de man. Bo humor para afrontar problemas na subministración eléctrica que en total afectaron a 300 fogares de Cangas. Xa saben que tamén volveu a neve nas últimas horas. Os puntos altos na rede viaria amoreouse sobre todo nas estradas secundarias. Xoel. Sí, é que as foleras para Raúl que caeron particularmente durante a tarde de onte, tamén durante esta noite xeraron mesmo certas complicacións na circulación, sobre todo nesas estradas secundarias localizadas en puntos de alta montaña, tanto de Lugo como de Ourense. A Dirección Xeral de Tráfico, de feito, viuse obrigada a emitir advertencias tamén para os condutores que circulaban pola A52 o seu paso por este lugar de Vilabella, no concello da Mezquita, xusto no límite coa provincia de Zamora, pero desta hora e dende primeira hora desta mañá xa non habería ningunha complicación no tráfico na nosa comunidade pola neve. Situación que foi mellorando porque a neve foi marchando non só das estradas, senón tamén de paisaxes como estas aquí na Mezquita. Con todo, a previsión apunta a que a cota de neve subirá mañá ata os 1200 metros. Decembro arrancou con tempo chuvioso e frío e con xeadas e neve en cotas altas das montañas das provincias de Lugo e Ourense. Xa o vimos onte pola tarde e esta madrugada, onde caeron folerpas que chegaron a callar en lugares como a Mezquita ou o Cebreiro, onde corresponden estas imaxes. Chegou o frío polar e será difícil que os termómetros superen os 12 graus de temperatura nesta xornada. A neve xa é a que foi, queda algo mañá pola mañá, porque aínda a cota vai estar nos 1200 metros, e por que vai baixar esa cota? Porque vai entrar aire frío de novo, ese aire frío ven asociado precisamente á fronte que nos vai afectar esta tarde. Esta tarde entra un sistema frontal, non será moita cantidade de chuvia, pero volveremos falar dunha tarde de mércores pasada por auga, vai ser diferente a mañá, que agora pola mañá pois tivemos algún chubasquiño. No mar está activado tamén o aviso laranxa por mar combinado e ondas de entre 7 e 8 metros de altura. No litoral continuamos con ese aviso laranxa, polo menos ata a xornada do venres. Son precisamente esas borrascas que se moven polo Atlántico as que traen ese mar de fondo que chega a nós, con ondas de 5 ou 6 metros de altura, incluso superando xa hoxe pola mañá as boias de portos do estado deronnos eses valores que case chegaban aos 7 metros. Así que, bueno, precaución a hora de achegarse os cantís e esas zonas afectadas pola marea, porque ademais non só vai ser esa intensidade do mar de fondo, da altura das ondas, senón tamén temos que sumar ese vento intenso que vai ser o que provoque esa situación de mar combinado que finalmente é o que afecta a toda a costa galega. Hoxe afectanos unha nova borrasca que se vai situar ao noroeste de Irlanda. Ven cunha fronte bastante activa que cruzará a comunidade pola tarde. As chuvias máis intensas vanse concentrar de madrugada para dar paso a unha mañá de xoves moi fría cunha cota de neve por riba dos 1200 metros. E semella que esta situación vai ser a tónica dos vindeiros días. Atropelou un home nun paso de peóns en Ferrol. No canto de baixar do coche a axudar o ferido, fuxiu. Sucedeu esta mesma mañá na zona de Telleiras. A policía anda na busca do condutor. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias.
Este mércores restableceuse a circulación de trens entre Ourense e Vigo tras a retirada do tren descarrilado nas Neves. O transporte de viaxeiros nesta liña de ferrocarril quedara interrompido o pasado 15 de novembro polo descarrilamento dun tren de mercadorías. Tras a retirada do convoi, Renfe restableceu os servizos que durante 3 semanas prestou mediante o traslado en autobús ata Arbo. Xa están operativos os 4 trens diarios de media distancia entre Vigo-Guixar e Ourense e recuperou tamén a normalidade o servizo de longa distancia a Barcelona. 3 persoas quedaron feridas, unha delas grave nun accidente que tivo lugar en Ponteareas. A pouca visibilidade e as condicións meteorolóxicas con moita chuvia puideron ser a causa do sinistro que deixou o vehículo completamente esnaquizado. Este é o estado no que quedou o vehículo tras o sinistro cando circulaba por esta estrada na parroquia de Padróns, en Ponteareas. O coche saiu da vía e caeu por un terraplén ata bater cunha árbore. O impacto deixou o vehículo totalmente esnaquizado e fixo saltar o motor, que se desprazou ata uns 5 metros de distancia. Nos avisa o 112 dun vehículo con a salida de vía e cunha persoa atrapada. Nada, saímos para o punto e unha vez chegado ao lugar, pois nos encontramos un vehículo efectivamente unha saída de vía e nada, unha chica pois que está atrapada no coche. Ata a zona desprazáronse os servizos de emerxencia. Os bombeiros tiveron que escarcerar a un dos ocupantes, unha moza de 18 anos que quedou atrapada dentro do coche en estado inconsciente. Temos que facer unha retirada de teito totalmente para poder sacala e hubo que tamén levantar e elevar un poquinho o salpicadeiro porque tiña as pernas algo atrapadas debaixo do salpicadeiro. Foi unha labor un pouco, complicada na situación que estaba o vehículo e na situación que estaba ela. Os 3 ocupantes resultaron feridos e tiveron que ser trasladados a un centro hospitalario. A moza, que tivo que ser rescatada do interior do vehículo, continúa ingresada e permanece estable. Imos neste punto en directo ata Ferrol. Alí a policía busca un condutor que atropelou esta mañá a un home nun paso de peóns e despois, Alejandro, fuxiu. Si, os feitos aconteceron contra as 8:15 da mañá nun dos pasos de peóns ubicados nas inmediacións desta rotonda do Diapasón. Como ti ben comenta Raúl, nestes momentos a policía busca ao condutor dunha furgoneta branca que atropelou a ese home que cruzaría correctamente polo paso de peóns. Despois do atropelo, deuse a fuga sen socorrer a víctima e tampouco sen facerse cargo do sinistro. Ata aquí desplazouse un importante operativo de emerxencia para trasladar a víctima ao hospital xa que quedou ferido. Tamén se rexistraron importantes retencións ao coincidir este accidente con primeira hora da mañá. Este coche calcinado pode ser unha vinganza. Foi en Camariñas e o marisqueo ilegal pode estar detrás. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. Non puido ser, a Guarda queda fora da final do concurso dunha coñecida marca de bombóns para iluminar o seu Nadal. A localidade galega non acadou o soño de recoller o relevo de Ribadavia e ser elixida este ano pola marca italiana de chocolates Ferrero Rocher para o premio Xuntos Brillamos Máis. A Guarda non superou a última etapa na que competía con Cudillero, Bullas, Tejeda e Fuente del Maestre. Tras un mes de campaña, dende o Concello guardés, agradecen o apoio dos veciños e negocios á candidatura e animan a vivir o Nadal desta vila coa mesma ilusión. A Coruña parece que despide os seus clásicos nos últimos tempos. Primeiro foi a célebre confeitería do Roscón e agora o adeus chégalle a un proxecto que mestura o gastronómico co inclusivo e o social. Reyes. Sí, agora chegoulle o adeus a este quiosco da Praza de Ourense, coñecido polos seus bocadillos de calamares. Porén, tras analizar todas as posibles alternativas para garantir a viabilidade deste proxecto no que traballaban 10 persoas, 8 delas con síndrome de Down ou discapacidade intelectual, o pasado 1 de decembro iniciouse o procedemento de concurso de acreedores. Os coruñeses e, sobre todo, os clientes habituais lamentan este peche e din que deixa un oco moi complicado de encher tanto no gastronómico como no sentimental. Pechado a cal e canto está desde o luns pasado este emblemático quiosco da Praza de Ourense coñecido polos seus bocadillos de luras. Estaba boísimo, pero
Dá un poquinho de pena porque é un lugar moi emblemático da Coruña e contribuía a unha labor social e dá un poquinho de pena que desapareza. Porque, bueno, estaban aquí, mientras esperaba sobre el autobús, pues de maravilla. Lo siento porque sí que es una cosa que me gustaba. Un pequeno local que durante décadas foi o punto de encontro de varias xeracións que, tras unha xornada de traballo, logo de dar un paseo ou mesmo antes de coller o autobús, facían aquí unha parada para gozar do seu sabor inconfundible. Un costume que recuperaron hai 4 anos cando Down Coruña puxo en marcha unha iniciativa innovadora cuxo propósito era servir de lanzadeira formativa a unha hostalería para persoas con síndrome de Down e outras discapacidades intelectuais. Que pasa ahora? Pois porque por custos, por tempada na que estamos, climatoloxía, pois analizamos un montón de parámetros e non podemos seguir a cabo a nosa labor como calquera outra empresa. Son sentimentos encontrados, porque outra empresa igual só son números riba da mesa e a nosa pois hai moito cariño, moito traballo e moitas ilusións. E o que sí, seguimos traballando desde a asociación, no pleno empleo. Cos de Down Coruña funcionaba moi ben. Dá pena, teñen uns calamares moi ricos, a verdad que sí, dan pena. Además, os nenos tamén traballaban moi ben. É unha pena, eso sí, pero outra cosa va a salir nueva. E así será porque nestes días xa foron varias as empresas que se interesaron por valorar a incorporación dos 10 empregados que quedaron sen traballo. A verdad que sí, xa hubo un par de hosteleiros interesados, entonces para nos é unha noticia maravillosa. Sempre vai a ter o respaldo de Down en calquer proceso que podan necesitar. Con este peche, a Coruña perde outro anaco da súa historia cotiá. Unha praga de ratas mantén pechada en Lugo a oficina de turismo e centro de interpretación da muralla que está situada na Praza do Campo. Veciños e hostaleiros apuntan a unha casa en ruínas que leva anos, segundo eles, xerando problemas. Un cartel avisa do peche da oficina de turismo e centro de interpretación da muralla. ¿Qué es lo que está pasando a esta oficina? Pues que está cerrada temporalmente por obras de mantenimiento. Obras de mantemento motivadas por unha praga de ratas. O Concello leva tempo probando diferentes métodos que resultaron pouco efectivos, polo que estes días se está a selar o edificio para evitar que se coen os roedores. Na zona non sorprende a súa presenza. Nesta zona non, porque salen polas alcantarillas, salen por todos os sitios, o sea que non. Me gusta en nada, non, supono que na parte bella de Lugo todo isto habrá moitas posibilidades, alcantarillados, que habrá un problema. Ata hai quen ten visto algún roedor pola rúa. Non era rata, era rato, non? Nesa rúa, ademais estaba a rúa atestada de xente, as terrazas cheas, pasaba un rato así pequeno. Eu vin, salen todas desa casa, dese vallao que hai aí blanco, deben de ter aí o niño montado. Esta casa leva 3 anos valada por varias derrubas e é asinalada como foco do problema. Evidentemente é difícil desvincular este tema da casa en ruínas que está 3 portais máis abaixo e que denunciamos xa no ano 2022 e sobre que non se fixo absolutamente nada ata que agora que é o propio forjado da casa e que ameaza unha ruína importante que está afectando aos locais do lado. Evidentemente, isto non axuda a zona, isto non axuda a ninguén, moito menos unha oficina tan senlleira, tan visual como é a oficina de turismo, nada menos. Veciños e hostaleiros urxen solucións. Esa casa levanos aí, a verdade é que non sei como se pode aguantar eso. A burocracia ou non sei que pasa, pero están anos aí as cousas sin resolver en un sitio como a Praza do Campo. Creemos que, claro, como eso está nese estado, que donde nace o problema, pues queremos que se arranxe o máximo posible, que poñan eso en unhas condicións un pouco decentes, xa que estamos nunha praza tan fermosa como a Praza do Campo. Mentres duren os traballos, a atención ao público faise na sala Portamiña. Houbo un susto potente en Cambados pola saída de vía dun vehículo durante a tarde pasada. O incidente non deixou feridos e só causou danos materiais, pero o coche acabou nunha parcela adxacente á estrada. Esta era a escena esta mañá na parroquia de Ubiña, en Cambados, despois de que un vehículo se saíra da vía e acabase accidentado nunha finca á altura do quilómetro 10 a estrada comarcal PO 300. O incidente ocorreu onte á tarde cando o condutor, un home de 64 anos, veciños de Solobeira, viuse cegado polas luces dun vehículo que circulaba en sentido contrario. Tras o accidente do que saíu ileso, o implicado contactou coa súa familia para que o recollesen e deran parte do acontecido a un guindastre. Mentres, os servizos de emerxencia non recibiron o aviso ata pasadas as 3 da mañá, cando notificou un particular alleo ao vehículo.
A súa chegada atoparon o turismo pechado e sen rastro do condutor. Recibí un aviso a las 3:37 del 112 informando de un vehículo fuera de la vía. Salió una dotación para el punto y una vez en el punto se comprobó que no había nadie en el interior y que el vehículo estaba cerrado. Llegó la Guardia Civil y se estuvo buscando por la zona por si el conductor se había desorientado o cualquier cosa. No se encontró a nadie y ya la Guardia Civil hizo las investigaciones para encontrar al conductor del vehículo. Ao non obstruir o tráfico na estrada, o automóvil pasou a noite na leira onde previamente causara múltiples danos. Foi esta mañá cando o guindastre, que fora notificado con anterioridade, retirou o vehículo do lugar. Investigan o incendio intencionado dun coche en Camariñas. Unha das hipóteses é un axuste de contas entre furtivos relacionado co último comiso de centola ilegal na vila, pero tamén hai abertas outras opcións. Empezou a arder pouco despois da medianoite nun calexón con entrada e saída, pero protexido de miradas alleas. De feito, ninguén viu nin escoitou, e o coche ardeu. Estaba completamente queimado. Xa fora extinguido as llamas a case a totalidade polo Protección Civil. Dixeron xa que había necesidade de refrialo porque ainda había bastantes puntos quentes. Tanto ardeu que sacaron modelo e cor pola matrícula, un Ford Fiesta de cor vermella con sorpresa dentro que deixou unha man de momento anónima. Unha vez refriado xa nos podemos acercar a inspeccionalo por dentro e comprobamos que había unha pedra de grandes dimensións entre os dous asientos, polo que sospeitamos que é unha prueba clara que é intencionado. Alguén a lanzou, sola non cae. Non se descarta que mesmo usara un acelerante, o que aínda non se sabe quen e por qué, pero fálase e investígase. Barallas un axuste de contas entre furtivos relacionado co último comiso de centola ilegal en Camariñas. 74 kilos de marisco ilegal que ás portas do Nadal supoñían cartos, pero que se frustrou. Neses baixos fondos onde todos se coñecen, culpan o dono do coche do sopro. El mesmo ten antecedentes por furtivismo e descoñecidos na vila e tamén nos ambientes policiais, pero Ruxe vai máis alá e coa boca pequena comparan este caso co doutro veciño que encargou o incendio do seu propio coche para cobrar o seguro. Sábese que o home non estaba esa noite na casa porque foi pai. A súa nai, como titular do Ford Fiesta de cor vermella, xa presentou a denuncia no cuartel da Garda Civil de Camariñas, que non descarta ningunha opción. Remedios Sánchez, a asasina en serie de mulleres maiores, acudiu este martes a declarar o xulgado de instrucción número 1 da Coruña. Está investigada como presunta autora da morte dunha anciá veciña do barrio coruñés de Monelos. Os feitos tiveron lugar o pasado outubro durante un permiso penitenciario da presunta asasina. Cumpría a condena en Teixeiro por matar outras 3 mulleres de avanzada idade en Cataluña. A investigada colleuse o seu dereito a non declarar ante o xuiz. Polo de agora, o caso segue en fase de investigación. A defensa de Remedios Sánchez vai pedir a súa liberdade provisional. A acusación solicita prisión permanente revisable. Segue aumentando a preocupación e a sensación de inseguridade entre os veciños dos barrios ourensáns da Ponte do 21 por mor dos roubos continuos e dos pequenos furtos. A máis dos asaltos en comercios, estas últimas semanas os ladróns están atacando os coches aparcados na rúa. Desde hai algunhas semanas, os coches que dormen aparcados nas rúas dos barrios da Ponte o 21 na cidade de Ourense están sendo o branco dos ataques dos ladróns. Aquí diante da tienda, ahora que comentades, hubo un Toyota que estuvo aquí aparcado desde o jueves e cando viñen o lunes tiña a porta de atrás aberta, habían forzado e dentro estaba todo revolto, documentación, papeleo. Chameu a policía local e xe, mira de que hai un coche así tal. Sí, ya sabemos del, ya pasaremos por aí. Espero que os garaxes non vayan, sí, pero sí que teño oído, sí. E que pensa? Que a cantidad de delincuentes que hai por aí tenlle que tocar a todos os barrios. Unha vez lle toca ao centro, outra vez lle toca aí, igual que poñer as multas aos policías. Tanto en locales, pero locales no mismo local, a mellor, pois hoxe, e logo dentro da semana outra vez, bueno, é increíble, pero non só en Ourense, en todo o alrededor, Para romper as ventas dos vehículos adoitan empregar as tapas dos sumidoiros que despois deixan arrincadas. Esta furgoneta foi unha das últimas que violentaron. Un amigo meu que ten unha furgoneta de traballo rotulada, aí onde está o bar aí da esquina, e aí roubaron ya de noite, romperon o cristal, tiña unhas monediñas ali, o típicas monediñas que levamos todos, e si, romperon o cristal e tal. Hai bastante inquedanza entre a veciñanza e moita xente non quere falar á cámara por medo, pero algo que se repite é que falta vixilancia policial e axentes en Ourense. Estos días anda por aquí a Policía Nacional, un pouco máis a menudo, bueno, a local anda o seu,
que é a verdad. Veñen aquí, carga, descarga, multa, máis e tal. Pero bueno, que necesitábamos un poquinho máis de policía de a pé, policía de barrio. Por aquí, ou será que está a comisaría cerca, que andan bastante. No, por aquí non hai, andan igual, os que rouban andan o mesmo. Non dan abasto de cubrirnos a todos, lógicamente. Tendría que haber ou máis cuerpos de policía, tanto policía, guardia civil, policía local. Algo de máis policía, máis vigilancia fai falta, porque isto cada vez vai a máis. E ademais dos coches, tamén entran a roubar nos establecementos comerciais. Un dos últimos foi este taller de chapa e pintura. O que o pintou debía ter algún antepasado que era meiga. Digo, vamos, non o sei. E quero lle fer unha homenaxe. A homenaxe á súa familia. Non sabemos se lle molestaba a alguén que algunhas veciñas de Bande sentaran neste banco ou se é unha simple broma, pero o certo é que un día lle apareceu a pintada que ven arriba. Non teñen nin idea de quen foi, pero de seguida lles contamos que tampouco lles importa demasiado. Van seguir sentando ali. A ourensá Esperanza Cortiñas, a persoa máis lonxeva de Galicia, cumpre hoxe 109 anos. Despois dunha vida dedicada ao traballo, agora goza co baile e as cartas. Asegura que o traballo forma parte da receita da lonxevidade. E tamén ser boa persoa, algo que lle recomenda practicar a todo o mundo. Bailamos los días domingos e días festivos. O resto, a jugar as cartas. Tamén está ben. Sí, tamén pasamos o tiempo. Parece que non, pero cuando damos cuenta ya son horas de venir, ya son las 6. Creo que ser buenos en la vida, que es bueno. Y luego, trabajar, hay que trabajar. Tedes larpeiros ou queren sorprender a alguén cunha sobremesa diferente e especial, na hospedería de San Martiño Pinario en Santiago xa abriu o mercado de doces de Mosteiro. Podemos elixir entre máis de 200 especialidades elaboradas artesanalmente por monxas de 35 conventos de toda España, unha actividade que supón para moitas congregacións o seu modo de subsistencia. A visita á despensa da hospedería de San Martiño Pinario xa constitúe unha experiencia en si mesma pola súa ubicación e singularidade arquitectónica, pero nestas datas ten un aliciente pros máis larpeiros, o mercado de doces de convento, unha oportunidade única de poder acceder a dúcias de especialidades de repostería elaboradas seguindo receitas ancestrais e de xeito artesanal por relixiosas de 35 conventos de toda España. Non é un proceso industrial, é un proceso artesanal e eu creo que ainda por riba feito con moito cariño, ademais. Entonces, bueno, eso notase no sabor, que son produtos que son bastante complicados de atopar en outro sitio. E por iso é difícil elexir entre as 200 referencias de turróns, xemas, polvoróns ou mazapáns, pero hai sabores que xa teñen adeptos, como os panetones das Clarisas de San Xosé de Vilar das Tres, de Ourense, que se agotan cada ano, ou as atrevidas mesturas dos míticos torreznos de Soria con doces típicos de Nadal. Bueno, que den unha mezcla de sabores moi interesante. E despois, bueno, típico tamén os licores, mermeladas, pero bueno, ahora mismo, sobre todo, polvoróns, os mazapáns e os panetones son, digamos, un pouco produto estrela. Hai clientes fiéis e outros que veñen experimentar coa idea tamén de axudar á supervivencia das congregacións religiosas. Vino anunciado, vamos, que agora veño a velo e despois á tarde virei ca miña filla a comprar. En principio, porque suele ser unha boa repostería e a segunda parte por axudar. Parece unha exposición moi completa, con moitas variedades de pastas e moita cousa, a verdade é que está moi ben. Durante todo o ano teñen a venda ademais licores, aceites, marmeladas ou especias elaboradas nos conventos. Nos próximos días habilitarán a venda online de todos os produtos, pero acudir á tenda ten ademais o aliciente de poder visitar o Belén, que estará aberto ao público nuns días. Negocios dos de toda a vida que co paso dos anos non só manteñen a súa actividade, senón que tamén se adaptan ás novas formas de consumo. Falamos do comercio local que en tempo de grandes superficies e compras online persiste en pobos e vilas.
Entre fíos, lazos e fitas atopamos a Carolina. Leva 7 anos rexentando unha mercería en Betanzos, un negocio que coñece ben grazas a súa nai que lle dedicou case 40 anos. As xeracións máis vellas cosían moito máis que as xeracións novas, entonces claro, a cousa cambiou moito porque a hora de vender para coser sigues vendendo para a xente maior. Con todo, recoñece que algo está a mudar entre as xeracións máis novas á hora de mercar. Xente de 20, 25 anos que empezan a ir a clases de costura e que empezan desde cero, non por familiar como facíamos nós antes, claro. As xeracións nosas van máis polo da casa, polo que te enseñaron na casa, elas non, elas van como a clases, entonces van empezando de outra maneira. Co impulso das redes e as campañas que se promoven desde as administracións en vilas e pobos, o comercio local ve as novas formas de consumo como unha oportunidade fronte ás grandes superficies ou mesmo as plataformas de compra online. Na mercería en concreto é moi difícil encontrar, claro, competencia tal, porque, claro, aquí podes comprar por metro e tanto en Amazon como estos sitios tens que comprar pezas, entonces, claro, a cousa cambia moito. Sí, nós temos en Facebook, estamos seguidos con Facebook poñendo cousas novas, e son notas moito, eso. Moita xente ven xa, mira, enséñame a prendas que vi no Facebook, que me gustou, tal, e eso influye moito a hora de vender, moitísimo. José María é a terceira xeración no negocio familiar de moda masculina. O segredo é tratar ben ao cliente, o cliente sigue vindo. O cliente fiel vai seguir vindo sempre. En tempos nos que o comercio electrónico non dá tregua, o pequeno comercio continúa a manter a actividade en pobos e vilas. Imaxinan estar vendo unha película e xusto no momento máis interesante perder o sinal ou ter unha urxencia non poder facer uso do teléfono? Pois isto é o que lles acontece aos veciños das parroquias de Covas e Esmelle, en Ferrol. Din que é un problema que se repite a cotío dende hai xa anos e que ten a súa orixe nun monte de eucaliptos próximo ás antenas. Premen o botón do mando a distancia para ver a televisión e o que lle sae na pantalla é que non hai sinal. Nos falla moito e non eres capaz de ver un programa. Estamos vendo aquí precisamente a televisión, non hai señal. É imposible, xa digo, ver a televisión un minuto seguido. E a galega, sobre todo, a que máis afecta. Non se ve, se move todo, é que é imposible ver unha película completa, ver un programa deportivo completo, as noticias nada non se ven. Unha película que puedes estar viendo, pois se va 10 veces la señal. O sea que ves sempre justamente en lo máis interesante es donde falla. É o día a día duns 3.000 veciños das parroquias ferrolás de Covas e Esmelle que aseguran ter problemas tamén cos seus teléfonos. Non sei se a mellor chamando o 112 o coche ou o 061, pero ese é un problema que levamos aquí xa bastante tempo. Eu estuve mal e miñas fillas me chamaban e non tiña conexión. Perdía toda a cobertura, entón chamaban ao bar do lado, a chavala do bar viña a miña casa, eu iba ali a falar coa miña filla, mira, tranquila que non pasa nada, es que te llamo e non me contestas, te llamo e non me contestas. Mesmo houbo quen tivo que instalar fibra para asegurarse de ter conexión e poder traballar desde a casa. Para trabajar y para ver la tele, porque es como se ve la tele ahora aquí a través de la fibra, si no nada, imposible. Falaron xa con varios técnicos e agora por fin creen saber a orixe e a posible solución a este problema. O problema é o monte que ten unha propietaria e os eucaliptos é o que distorsiona o tempo. Bueno, esta señora xa vendeu os eucaliptos o 5 de maio, vale? Entonces, bueno, o maderista, pois, non os ha cortado. Que tuvemos que facer? Pois buscar o maderista, falar co maderista, eu falei ayer con el e o compromiso que ten este home é de que antes de 15 días vai cortar os eucaliptos e esperemos que o problema se solucione. Entre mentres, din, seguirán escoitando a radio e lendo libros. Atención á seguinte historia. As veciñas de Bande desafían o autor dunha pintada que parece mofarse delas. O Iluminado escribiu o Banco das Meigas, sinalando as que sentan nel, pero as mulleres non se arredan. Pola contra, sentan ante a nosa cámara para que as vexa ben. Sorprendemos a estas amigas de Bande regresando dun paseo. O carón do portal teñen un banco para recuperar en folgos, pero desde o 1 de novembro loce unha pintada desafiante. Eu vin no hai pintado para outro día, o día de todos os santos, eu paso olímpicamente, a mí non
A min non me importa, pero pareceseme que eu fixo unha persona que lle dá rabia que estiemos aí sentados, que non lle gusta que estiemos aí sentados. Sen sinalar a ninguén en concreto, elas teñen as súas propias hipóteses sobre a autoría da pintada. Eu digo que foi un veciño daqui, da zona nosa, do barrio. Non foi un de fora do barrio, foi do barrio. El sabrá quen é, pero é do barrio. A mí non me importa, non me sinto aludida. Non me importa. O que o pintou debía ter algún antepasado que era meiga. Digo, vamos, non o sei. E quero lle fer unha homenaxe. A homenaxe á súa familia. Lonxe de lle prestaren atención, sentan como a calquera outro día, como fan tamén outros veciños da zona. Fai bo, sentanse aquí e descansan aquí. Cando se cansan de estar sentados, marchan. Xa está. O típico dun banco. Claro. O frío é o único que as bota para atrás. Eu non me sento agora porque fai frío e vou me seguir sentando igual e iso non me importa para nada. Vinca un día que fagamos, xa vedes como está o banco cheo por aquí a xente. Agardan pola primavera para retomaren un costume que non atende a provocacións. Marchamos cun novo agradecemento á súa fidelidade. Este informativo, o Galicia Noticias, foi onte líder de audiencia na súa franxa horaria cun 20,5% do total. Así que, o dito, moitas grazas e volvan mañá con nós, que dan xa con Marta Darriba do Telexornal. Moi boas tardes.